que ao principio nos tacharon un pouco de que vos sacades as cousas da manga, non tedes... Ahora demostramos con un estudio que no, que estamos aí, que formamos parte de Galicia, que en cada concello de Galicia hai a súa tradición e nos temos a nosa. Manoli, que personaxes hai no Entroido da Veiga? Pois no Entroido da Veiga temos 27 máscaras diferentes que estamos intentando recuperar. Ata ahora recuperamos o charrelo, que é típico do pobo de Baños, que os acaban en Baños, a bella, que normalmente é un home vestido de bella, a morte, que é a que cerra o Entroido, é o último día de Entroido, normalmente o martes de Entroido, e despois temos o zamarreiro, que do pobo de Corzos era a máscara que sacaban en Corzos. Todos eses personaxes desapareceron en algún momento da historia do Entroido e agora estades recuperando. Cando comenzades con todo isto? Pois, bueno, nos anos 60 aquí houve unha inmigración masiva. Entonces a xuventude pois marchou e a xente pois maior, pois claro, non podían porse a correr como a facer as cousas. Entonces, pois intentamos recuperar a fai 7 anos, empezouse co charrelo e logo pois cada ano intentamos recuperar unha figura máis. Vai non ser imposible recuperalas todas porque bueno, son moitas e fai falta moita xente que se vista tamén. Fomos pobo por pobo e a sorpresa foi que en cada pobo pois era algo diferente. Logo fixemos un estudio que nos fixo a Universidade de Vigo, xusto xunto con un rapaz de Viana que se adica a eso. E claro, todo o mundo quedou moi sorprendido por todo o que había neste concello. Creo, a ver, sin lugar a dudas, que é o concello que máis máscaras ten, que máis cousas diferentes, e que facíanse os fachós, facíanse, pois, como enlazos, tirar, sabes, trapos con... Farrapada. Farrapos con merda. Os fachóis eran, bueno, un pouco brutos, porque iban co fachón o pobo veciño a queimarlle o pelo ás mozas. Sí, era algo bruto. Logo a fariña, que é algo que sí, que tamén é de aquí, e logo os lardeiros. Que os lardeiros seguimos ca a mesma tradición de sempre, que roubar a roupa, por exemplo, as mulleres, cando facemos o lardeiro, roubamos a roupa dos homes, e vestímolos e despois colocámolos a noite esa, colocámolo e a mañán seguinte pois aparecen, claro, vestidos ca roupa de algún dos rapaces que dice, pois que me mangou a roupa. E antes intentaban colgarse en sitios que non puderan chegar para que non nos roubaran. Ahora xa non estamos para subirnos a un árbore, nin eso. Quen ven por aí? Ese é o zamarreiro. O zamarreiro saía no pobo de Corzos, a roupa, bueno, é de liño con pieles, e era típico pois do pobo de Corzos e tamén da montaña. Tamén había outro zamarreiro na zona de Vilanova, pois que tamén iban con pieles. Normalmente vestíanse así porque iban ao monte, e claro, e o frío naquelas épocas era moi, moi grande. E logo a vella é típica de aquí, do pobo da Veiga. Solían disfrazarse, vestirse un home de bella. E sair aí a meterse co personal. Ese é o charrelo. E o charrelo que fai é correr, e facer moito ruido, e ir apartando a xente. Cando o fulión vai tocando, pois o charrelo vai apartando. Amalia, te encargaste da confección dos traxes. Sí, sí. Fálanos sí. Do traxe do charrelo, que partes ten? Pois mira, empezamos polos zapatos, sempre son, antes antiguamente eran galochas, hoxe levamos bota negra. Levamos as legues, que tamén sempre son, procuramos que sean as antiguas, cando non conseguimos, pois ten que ser destas. Despois vai o pantalón, cas cintas todas cosidas á máquina. Pantalón de liño. De liño, todo o traxe por dentro é de liño, tanto o pantalón como a camisa. Despois levan unha faja, para que cando poen as esquilas, que non se fagan daño na cintura, o mantón de manila, isto chamas as escarapelas,
E despois o gorro, que é un sombreiro, feito todo con flores de papel. Ya a careta que é de madeira. Levan un bastón, pois neste caso con cintas tamén de colores, e van un pouco pois apartando a xente para que o folión poda pasar e non se meta a xente encima de Para eso utilizan o bastón? Sí. E sempre, bueno, pois van un pouco correndo, entón a xente xa sabe que se ten que apartar. Amalia, estades vestindo un dos personaxes? Estamos vestindo un dos personaxes que é a morte. Está aquí, a tradición é a que cerra o carnaval. O sea que o martes de carnaval, de Entrudio, pois é no desfile, nos pueblos, en todo, isto é o cierre do carnaval. Solo, normalmente, antiguamente, solo se sacaba nesa época. Ademais do vestido, que leva ahora? Ahora leva unha careta, moi guapa. De que está feita a careta? Cuéntame. A careta, todas as caretas que temos aquí son de madeira. E leva unha guadaña e unhas cadenas. O personaxe ten que interactuar de algunha maneira determinada coa xente que vai aos desfiles? Sí, normalmente o que fai o levar a guadaña, bueno, pois vai facendo como que vai recollendo, collendo a xente, dicindolle, bueno, pois vou a por ti. Despois o boi, por exemplo, era feito con mantas antigas que había en casa. E salían, bueno, pois varios, porque, claro, o bonito é cando salen varios bois, tamén de diante do folión ou de diante para meterse ca xente, para ir apartando tamén. Cada unha das figuras ten unha función, non? Sí, a ver, menos a morte que o peche do Entrudio, que vai lenta e a su bola asustando un pouco o personal, os outros van apartando a xente cando se vai tocando, van pois meténdose un pouco. A función do charrelo, cuando nos dixeron en Baños, era que como que iba detrás das mozas, sobre todo detrás das mozas, e metíase con elas. Despois hai outra das figuras que se intentará recuperar, que é o cinxeiro, que era o que iba botando cinsa. O que vemos é que todas as máscaras están feitas de madeira. Sí. Hai un traballazo aí, Un traballazo que o fai Brais, que é un traballazo. E, bueno, Luís tamén fixou tamén algunha máscara que leva ela tamén en algunha ocasión, pero Brais, a verdade é que é un artista que lle gusta moito isto e que non sabemos por que xe non está aquí, porque tuvo que ir a Lugo, pero el podría vos explicar moito mellor. A parte fai bombos, fai o que se poña, porque naceu artista. Estas figuras acompañan o folión. Sí, estas figuras acompañan o folión, porque en sí o folión foi o que se involucrou en sacalas. Que antigamente, pois o mellor salían varias xuntas, salían sin folión e eso, sí, pero ahora sí que veñen co folión, porque son figuras que forman parte da nosa asociación, do noso folión. O folión da Veiga, cantos membros ten? Pois somos 80. Tedes un único toque ou máis de un? Temos un único toque pos desfiles. Despois foron facendo rapaces, pois cando acabamos de tocar o noso toque, si temos algún toque que é propio noso. Temos unha charanga, temos unha muiñeira, é un toque do folión, que todos os folións son un toque tipo rumba, e o noso folión é un toque paso doble. Enrique, contame a historia deste bombo. Bueno, pois a historia, este bombo ten ahora mismo pois 43, igual 45 anos. Foi o primeiro bombo que empecé a tocar. No folión? No folión, sí. Isto é castiñeiro.
E este está vaciado, quitan ya a madeira por dentro, e depois é cando lle pon estes os aros, que son así, bueno, xa se ve que son antigos, e ponlle aquí unha corda, isto é de vara, isto é unha vara así redonda, ben xa da velaira ou non sei que, e pois é o que é a piel dos dous lados, non ten máis. Son peladas a man, que agora as pieles se compran peladas con máquinas, pero isto non, estas foron peladas a man, con leite, estaba así leite, e arriparlle o pelo da ovella, ovella ou cabra. Empezamos o follón aquí da veiga, pois aí entre tres sobre cuatro amigos e eu. Porque empezamos cunhas potas, con petardos e pum pum. A partir de aí foi cando xa empezamos a meter os bombos. E claro, daquela non é como hoxe, permites un, pero daquela comprar un bombo era moito. Então fomos comprando mellor un, despois dous, despois tres, despois cuatro, e así. E foi a forma de facer un pequeno follón, que era pequeniño. Pero ahora os nosos fillos, por exemplo os meus, meteronse tanto no follón que é unha maravilla, estou super contento, non? Porque o follón é que vivió, bueno, de arriba a baixo, non? Como son un nativo que aquí da Veiga, pois me encanta, é onde este o follón que se quita todo.